Hola muy boas ¿qué tal andades? Eh, ¿No vos pasó esto nunca de estar en vuestra casa tan tranquilamente viendo vuestros vídeos en YouTube? Eh, de repente mirad esa barra de notificaciones. Eh, ¡Oh! ¡Sorpresa! No, sorpresa! <laughs> no está desconectado su so wifi. Eh, bichedes como, no sé, 15 minutos en vídeos, fútbol HD, 4K. <laughs> e esta de salía un eh, e gastades un xica en, en, vídeos e eh, tes ganas de morrer nese momento pois pues trae vosa solución perfecta para iso chamase Tasker Tasker é unha aplicación temola eh, bueno despois que no é unha aplicación que nos permite realizar automatizacións no noso smartphone e o que vos vou ensinar nesta é a automatización esta de cando estamos mirando vídeos que eh, permita ou vídeos ou calquera outra cosa que gaste datos que permita ou denegue a... o acceso a internet da aplicación. Teño aquí un esquema feito no ordenador que temos dous casos. A ver, estamos conectados, estamos na casa, temos o sexo o noso wifi disponible, pero o wifi do móvil está apagado. Entón, o que nos vai preguntar tras, quere, vale, queres seguir online na aplicación ou offline. Offline non ten sentido, ou sea, estamos usando a aplicación na casa e queremos usala, punto. Non queremos que nos denega conexión. Isto pois non por poñar. Nos decimos que queremos estar online, entón o que fai é permita a conexión da, da aplicación, descarta a notificación que nos avisa de que estamos gastando datos e conecta a, o móvil ao wifi da nosa casa. Por aí todo perfecto. Se nos saísemos da aplicación, como xa o xao móvil se queda conectado ao wifi, esta, este ciclo non se repite. Entón, pois xa non pondría nada máis. Pero poñámonos no caso de que estamos fora da casa. Ben, pois non temos wifi disponible e usamos unha aplicación e dícenos Vale, queres seguir usando a aplicación offline ou online? Se dicimos que queremos seguir online, permita a conexión da aplicación e anclanos unha notificación dicindo Oye, que estar gastando datos, eh? Entonces, si quisiésemos retroceder, pues damos clic a notificación, y vuelve a, a salir esta pantalla, si queremos seguir online u offline. Si damos offline, pues lo que falle, nada, denegar la conexión, y descarta esa notificación. Si salísemos de esa aplicación, pues como no se conecta a un wifi o ciclo, volvería a repetirse. Si entramos en la aplicación, volvemos a preguntar si queremos seguir online o offline, eh, no hay ningún problema, hicimos lo que queramos. Imos a probalo. Temos aquí Tasker. Vale. E temos aquí esta e a acción. Se eu teño para YouTube, Instagram ou Spotify. Entón, se estamos utilizando estas tres, unha das tres, tres aplicacións e non estamos conectados en Wi-Fi, Tasker lanza esta acción. Que é o que fai é denegar desde un primer momento eh, acceso a la aplicación de internet, perdón. Lanzo una notificación avisando de que estamos gastando datos y e vibra tres veces, que son estas que tenemos aquí, para que nos avise de para que nos demos cuenta de que estamos gastando datos. lo e que voy a mostrar es estas CEAs. ¿Vale? Vamos a las CEAs. E este, este é a seguinte, isto parece por encima da aplicación. E dinos, vale, queres se si estar online ou offline? Dou ya online, e se dou online, o que falle é encender o wifi por o caso este de que esteamos na, este na casa, permitir o acceso e destruir esta escea. Se lle damos a offline por a outra banda, o que falle é denegar o acceso, Cancelar a notificación de que nos avise de que estamos gastando datos porque como de negocio o acceso e xa non estamos gastando datos e destruir a SCA. Se saísemos da aplicación e non, non eliximos ninguna desas pois o que falle, poñer en práctica esta acción que é cancelar a notificación e encender o wifi por si acaso para así se se conecta algo. Eh, ben, vamos a probalo. Eh, estamos fora da casa. No, vamos, estamos na casa, pero co coa wifi apagado. E nos entramos nunha aplicación, por exemplo, YouTube. Vibra tres veces, esa é a nosa pantalla. Que queremos? Seguir online ou offline? Se lle damos a online, o que falle é encender o wifi e permitir a conexión. Entonces, carga todo. Como ves se conecta a Wi-Fi. Vale, vamos a probar otra vez. Ahora vamos a llegar a Offline. Entramos en YouTube. Vive tres veces. decimos de Offline. Y ahora, si vemos aquí, ¿ves? No carga. Aquí sí, porque estaba cargado, pero no carga ninguna pantalla. Tiene conexión. es si ahora salió de YouTube o que falle, Encender wifi. ¿Ves? Entonces, esto es perfecto. O sea, ya ¿funciona? Sí o sí. Eh... Hola. Eh, pues nada, eh, voy a dejar a ver cómo puedo hacer para copiar lo que ven siendo a estructura da. da automatización en sí e compartirla con vosco. Igual la deixo en Telegram ou así, poño o Telegram o link a miña canle de Telegram e, e aí lo deixarei, supoño. E isto é todo. E... Non sei, creo que o vídeo máis útil que poden haber feito, sinceramente. Espero que vos guste e lle sacades moito rendemento. Chao!